Punto 15. Rogos e preguntas. Respostas a preguntas do BNG sobre o Parque Infantil da Condesa. Neste parque infantil, ao igual que noutros do noso concello, realízanse diversas tarefas de mantemento de forma ordinaria e habitual. Sobre o antigo vertedoiro de Liso, esta zona será mellorada en función das disponibilidades do concello. Respecto ao Mosterio das Donas, o goberno local, ao igual que fixo con outro patrimonio municipal como pode ser o Palco da Música, as Escolas García Naveira, o Lavadeiro das Cascás, tratará de buscar financiamento para poder recuperar esta edificación. Sobre a Herba da Pampa, as actuacións levadas a cabo polo goberno municipal realizáronse segundo os proxectos emitidos polos técnicos competentes. Respecto ás obras incluídas en distintos plans, as obras incluídas nos distintos plans provinciais teñen un prazo de execución determinado en función de cada proxecto e no caso de que non se cumpra debido a causas sen xustificación, aplícanse os pregos da Diputación e a Lei de Contratos do Sector Público para, de ser o caso, sancionar as empresas adxudicatarias. Respostas a preguntas de Betanzos Novo sobre a colocación de colectores de liso. O goberno local insta de forma constante ao Consorcio das Mariñas para que se recoloquen os colectores que se estima que invaden zonas de tránsito peonilo de vehículos. Este ente realizou numerosas correccións que pensamos que melloraron sustancialmente a situación. Respecto á limpeza do río Mendo, o goberno local requiriulle a Aguas de Galicia como administración competente neste río a súa limpeza para paliar as posibles enchentes derivadas das choivas que poden estar por vir. Respostas a preguntas do Partido Popular sobre a iluminación do campo de fútbol. Dentro das melloras proyectadas no ámbito do aluminado público, contémplase mellorar o das instalacións deportivas do concello. Respecto ás obras na Eira Bella, as obras incluídas nos distintos plans provinciais teñen un prazo de execución determinado en función de cada proxecto e no caso de que este non se cumpra debido a causas sen xustificación, aplícanse os pregos da Diputación e a Lei de Contratos do Sector Público para, de ser o caso, sancionar as empresas adxudicatarias. Sobre a senda peonil aos Caneiros, o goberno local é consciente de que ao paralizar o proceso de contratación desta obra, que no seu momento fora adxudicada polo goberno do Partido Popular da Deputación Provincial e que rescindiu o contrato coa correspondente indemnización e anulación da obra, os prazos non se poden cumprir. Na actualidade consensuáronse con grupos ecoloxistas os aspectos para a redacción dun novo proxecto reformado en a Diputación Provincial da Coruña está comprometida a axuda necesaria para poder levar a cabo esta actuación. Sobre as botellas de plástico nas rúas, o goberno local ten previsto realizar unha campaña de concienciación entre os propietarios de animais de compañía. Portavoz nacionalista. Sí, lectura das preguntas. No camiño que une Caraña do Medio coa estrada de Belouzás, nas inmediacións da fonte deste núcleo, hai unha pronunciada costa que, segundo varias veciñas, está chea de limo con o seguinte perido debido a sucidade, humidade e a pendente do lugar. A situación, aseguran, dase tamén noutros camiños públicos desta zona. Que medidas barallan para poñerlle fin á situación e que prazos contemplan? Dous, os traballos que se desenvolven no parque da estación traducíronse a dicir de moitas veciñas e usuarias do mesmo en situacións un tanto curiosas. Ademais de pavimentar e abrir varias veces os mesmos viais, a achega de area para estas pistas tense traducido en que boa parte dos bancos dos xardís teñen as súas patas enterradas varios centímetros baixo a grava. Deste xeito, a contar con menos altura desde o chan, volvese impracticables para boa parte das persoas que acoden ao parque. Consideran que recrecer a altura dos camiños do parque é a solución para evitar a acumulación de auga con fortes chuvias e mareas vivas que ten este recheo. Teñen pensado facer rectificar as incidencias sinaladas. 3. Vai para un par de meses que o colector da rede municipal de sumideros que cruza o Mendo pola pasarela peonil volve ver que era o río sen depurar parte do seu contido. Ademais da imaxe, o cheiro advierte da natureza do derrame de augas fecais directamente a un espazo natural protegido. Teñen pensado exixir a concesionaria que solucione esta incidencia. A que debido esta situación? Abriron algún expediente ou cursaron algunha denuncia diante dos organismos pertinentes? 4. Varios hostaleiros e numerosas persoas que frecuentan a Venela do Campo teñennos advertido do perigoso que resulta a gabia para a construción dunha estación de bombeo. Aseguran que o peche perimetral do furado incumpre a normativa no relativo á falta de anclaxe do valado, que calquera persoa pode retirar, e que no tocante as pranchas para cubrir parte do oco igualmente soltas tamén se incumpre a normativa entre outras deficiencias. Cuestionan, ademais, que non se cubra a totalidade do oco nas xornadas feriadas, que permitiría desenvolver sen incidencias nin perigo a actividade económica cando non se están a executar as obras. Por outra banda, varias persoas técnicas na materia teñenos indicado que a solución adoptada polo goberno local non é técnicamente a mellor das posíveis saídas para o saneamento desta rúa. Cal foi o motivo que levou a decidir esta opción? Teñen pensado requirir a empresa que axusta as medidas de seguridade normativa vixente? Sopensaron solicitarlle que cubra o oco na súa totalidade
nas xornadas feriadas para que a hostalaría da rúa poida traballar sen apenas incidencias cando non hai obra en marcha. E quinta e última, os xogos do Parque Infantil do Pasatempo recentemente amañados presentan diversos desperfectos que xeran unha situación de perigo potencial para os seus usuarios, entre eles pezas soltas, sen anclar ou separadas, mesmo de elementos de presunta seguridade como pasamás de escaleiras. Teñen pensado requirir a empresa que executou os traballos que corrixe todas estas deficiencias? Foron supervisados os traballos polos servizos técnicos municipais? Mais nada. En diferentes espazos de Betanzos, como no Paseo da Galera, por exemplo, existen sinais verticais na que se entende prohibido cano. Xente se chegou a nós e nos informou, despois de preguntar no Concello, cal é a normativa que obedecen esas sinais. Dentro do Concello de Betanzos se les comunicou que a ningunha. Sabemos que esas sinais levan moito tempo. Pode que dende a legislatura do Partido Popular, pero tamén sabemos que o actual goberno do PSOE renovounas. Non cree que se non existe normativa que regula a presenza de todo tipo de canos nos espazos públicos, as sinais deben ser retiradas de inmediato? Se non teñen pensado retirar as, cal é o motivo? 2. Por todo Betanzos podemos ver negocios de hostaleiros con terrazas. Somos conscientes da economía e turismo que xeran en Betanzos e do bo facer dos hostaleiros no seu traballo. Tamén somos conscientes que existe unha normativa que regula a instalación de terrazas en chan público e que todos os hostaleiros cumplen que non todos os hostaleiros cumplen coa ordenanza e invaden a beirarrúa e espazos reservados á xente da pé. Está a traballar o Goberno Municipal do PSOE polo cumprimento desta ordenanza de terrazas? Cantas sancións, partes ou avisos emitiu o Goberno Municipal polo cumprimento desta normativa de terrazas? 3. Estáse comezando a cobrar as betanceiras o IBI. Dende Betanzos Novo queremos saber cantas vivendas que polo motivo que fora, por exemplo, non localizar os donos, non pagan o IBI. 4. Recentemente informouse tanto nunha xuntanza de portavoces como na prensa as propostas recollidas das betanceiras para os investimentos para un procedimento de participación ciudadana. Pode dicirnos unha data para a votación destas propostas recollidas? Nada máis. Voz popular. Alcalde. Nas derradeiras semanas, veciños e usuarios da Rúa Castelao e inmediacións trasladáronos a súa preocupación polas diversas deficiencias existentes na zona. O fundimento do pavimento do vial, beiras rúas rotas, falta de medidas de protección e seguridade ao longo do vial ou incluso unha maior atención á limpeza son algunhas das queixas que se nos foron trasladadas. Rogamos ao Executivo Municipal a que corrixe estas deficiencias na zona indicada e na maior brevidade posible. Ante a reiterada petición por parte de veciños da zona e usuarios do parque subterráneo da Praza García Naveira, en relación á sinalización, trasládanos de novo ao goberno local o rogo de correxir canto antes esta situación que está a dar na saída de vehículos do aparcamento e que xenera unha gran confusión nos usuarios. Veciños de Ribeira trasladáronos ao longo deste mes as súas inquedanzas e malestar polo estado deteriorado no que se encontran algúns dos viales naquela zona e da pouca atención a aspectos de limpieza por parte do Concello. Da mesma maneira, expoñen o seu malestar pola falta de contenedores e provocando que veciños de numerosas vivendas teñan que desplazarse longas distancias para depositar o lixo. Rogamos ao Executivo local a que dé solución o antes posible a estas deficiencias. A Gardería Infantil Santiago de la Fuente, de titularidade municipal, logo de sufrir unha avería a cal xa está arranxada, nas canalizacións que pasan por debaixo, presenta na actualidade esta escola unha serie de deficiencias no que respecta a súa estrutura e na inclinación que está a coller en certas paredes. Cales son as consecuencias das deficiencias na estrutura desta infraestructura? Cales son as medidas que está a tomar o Concello con respecto a esta problemática? Que actuacións ten previsto o Executivo local para corrixir esta situación? Non habendo máis asuntos que tratar se levantarse.